Figuras que están entre todos nós, ou figuras ou obxetos, farolas, contenedores, apoyámonos en el ou para cagarnos en el ou, senón, para montar un Cristo e que lles boten as culpas a el, porque simplemente é unha figura que nos sirve para facer o desgraciado durante as 24 horas do día. Eu penso que o Cristo é bastante importante en Galicia, pero eu considérome bastante nihilista apóstolo. Porque cando era máis pequeno fun á catedral e dei un bico aí no pé ao apóstolo. Pero non creo en Dios. Cristos para min houve dous na miña vida. Un era Ángel, que morreu hai pouco, era domador de leóns, que recordo aí sempre porque un día foi de macho a jorobe e agarrou unha boa de que te cagas. Estás cómodo aí? Sí. Ángel, que estuvo casado con Bárbara Rey. E o segundo Cristo gustaba moito era Stoikov tamén, que non son do Barça, pero gustábame Cristo Stoikov moito, o búlgaro este, tiña moito mala hostia. Cristo para nós é un gran referente e, bueno, nós levamos tempo predicando a palabra de Cristo e para nós é un tipo de Elvis. Figura de Cristo. Decadencia. É o Far West de España. Galicia penso que é un territorio onde os turistas van a pasalo ben. Turistas e tamén non turistas. Galicia é tamén un territorio, pero máis ben os povos de Galicia, que dan a súa cultura, a súa lingua. E, bueno, un pouco de presente, un pouco no mundo. Galicia... Ahora non sei, pero cando nasín eu, non sei se era xa a comunidade autónoma ou se era a provincia, non sei se era... non sei o que era, no 63, non sei de que ano estatuto, non sei se era 88 ou así. Logo xa me contaron que foi reino, foi de todo un pouco, foi de todo. Región, reino, comunidade autónoma... E o que ahora mismo, pois non sei o que é. Sei que é onde viven moitos gallegos, que a maioría viven fora de Galicia, pero bueno, é un territorio así administrativo moi particular, sí. Eso tes que decirlo cando ves a manifa do 25 de xullo, para quedar ben cos teus compañeros de partido, porque como diga Galicia ou tal, digo, hostia, este tío... E claro, é para ir a manifa, en plan Galiza, Ceibe, Poder Popular, tomarse un licor café, e si comer un churrasco a Dios Santiso. É importantísimo saberse tamén todas as cancións galegas de pandereta, de bar, etc. Si non, porque é Galiza sempre. E se podes levar a camiseta de XZ, mellor. Galicia é a conxunción perfecta entre romerías, caciques e aberracións urbanísticas. Galiza non me mola moi, que é como de grazas, non? Que me parece un pouco inventado. É como cando dis grazas, a min dame ganas de dicir de naza. É unha comunidade non autónoma, precisamente. É unha opción. Poñelles a Carla Bruni polas mañás, doulles zumo de laranxa, relación de absoluta normalidade, de cariño e respeto. Aparte deso, mulleres é un grupo de Barcelona que se parece a Black Lives e me mola moito. Mulleres, debería haber máis mulleres tocando en Galicia. A mí gustan mulleres, moito. Moita xente así de primeira vista, antes de que me coñeza ben, pensa que son gay, pero gústame a mulleres. Gústame en todos os sentidos, todas as mulleres que me rodean me gustan. Gústame tamén a súa maneira de quererme a min que teñen. Gústame a miña abuela, porque me compra roupa interior, calcetín, sempre ela, porque confío nela. Gústame as miñas primas, gústame as mulleres que me rodean, non sei, sí, todas as mulleres me gustan. As mulleres son as nosas cancións, son a nosa motivación. Nós somos un grupo romántico, sempre o dixemos. Mulleres.
máis facilidade. O surf pareceme un deporte de puta madre, pero quero decir que eu como non son nada defensor do deporte, de feito non creo que poida facer surf porque estou inhabilitado 6 meses polo comité do deporte español, pois que lle den prefiro churrasco. Pois este verán conhecín a un dos poucos que fan planchas de surf, non? Caeume moi ben, chamase Chus. Non sei nada do surf. Gústame, pero abúrreme moitísimo. Ese de los coronas, stray jackets, a min, é moi coñazo. Además, los coronas veñen todos os anos aquí, é como o grupo comodín. Feira de Vocation, los coronas, sempre veñen eles. Os stray jackets, pois xa van vellos, e non virían máis tamén. O surf mólanos moito, que pasa que nos preferimos o surf pailán, non? Tablas de plancha, este tipo de cousas. Non nos gustan as cousas sofisticadas, de marca e todo iso. Sol, area, Beach Boys. Interésame a moda. Hai diseñadores que me gustan. A estética creo que é un punto moi importante, directamente ou indirectamente. A moda como tal pois é un fenómeno sociolóxico de masas agora mesmo, que non me interesa todo, nin igual me interesa as pasarelas. Bueno, como podes ver, eu vou máis ben de negro, non? É un pouco antimoda a miña. Tampouco deixo ver os meus ollos. Moda. Nunha familia así que sempre a roupa non importaba se fora bonita ou fea. Se abrigaba, mellor, non? Volvimos a poñer de moda os zocos, non? As nosas actuacións, diversos complementos como as mallas. Nós somos creadores de moda. Pasaxeira. Non me interesan para nada as connotacións políticas falando de música. Creo que podemos obvialas porque realmente sermonear, eso fano na misa, paso de toda esa peña, vamos, que a min a felicidade non pasa por ter unha conciencia política na música. Efectivamente eu teño unha conciencia política, pero é moito máis de taberna, que efectivamente todos deberíamos de ter unha certa información e certa conciencia política para saber como actuamos, pero nestes momentos, como tampouco depende de nós, que lles den polo cu a todos, esquerdas, dereitas, centros, nos dedicámonos a montar festa, o capitalismo único que fai provocarme un aburrimento constante, vamos, que non... Bueno, en este momento é verdade que existe o capitalismo, non? Como se chama capitalismo. Pero eu penso que estaría mellor un anarquismo capitalista. Porque, bueno, se todos estamos unidos e temos a nosa parte, podería existir un anarquismo capitalismo. Pois é como unirse entre varios e facer algo xunto, non? Como unha comunidade. Pero cada un ten o seu propio beneficio. Hai moita hipocresía sobre o capitalismo. Capitalismo mola, a verdade. Hai peña que se cree moi de esquerdas e tal, pero no fondo todo o mundo quere vivir moi ben. Que quere ter o seu coche e para ir daqui á catedral ten que buscar non pode ir a andar, que lle leva un cuarto de hora, pero bueno, é a parte máis cómoda do ser humano, non? A joder os demais para vivirte mellor, é iso. O capitalismo parecenos maravilloso, de feito vivimos mergullados nel. Capitalismo. É unha enfermedade necesaria. Que son os novos skinheads, os marulos, porque hai
hai 30 anos en Londres estaban os punks, hai 40 anos no 69 os skinheads, agora están os marulos ou bacalas tamén, que son os realmente os que realmente representan a clase obreira. Entón, dentro de 30 anos, pois haberá xente vestíndose de marulo e bacala, reivindicando rollos de clases e tal. Entón, os marulos son os novos skinheads. Veme a cabeza os que son así un pouco gordetes, non? Que se poñen un jersey rosa, non? Que parecen embutidos. E salen en plan peinados como os futboleros. Teñen pendentes así que brillan. Creerse que ti non eres un marulo ou que ti eres un intelectual, que estás por riba dos... Tamén é un pouco marulo. Así que... Marulos, desde o noso punto de vista, son a xente, como dixía Carlos, así... vacía, que se viste como Cristiano Ronaldo e tal, pero tamén teñen a súa forma de ser. Nos tamén ese rollo de creerse superiores a eles, tamén un pouco marulo, a verdade. Non sei, é a súa forma de ser, así como nos temos a nosa, eles teñen a súa forma de ser. E eu estuve en toda a vida rodeado deles, así como son. Así como son. Síntome moi identificado ca palabra marulo, o mesmo que ca de pailán, ca de gañán. Nos, como somos tíos naturais, somos moi garrulos, moi marulos, moi pailáns. Eso vai moi dentro de nós. Marulo. Sí. Gústame ir por aí a relaxarme, pero como son hiperactivo tampouco me gusta relaxarme moi a miúdo. Entón, non sei, nunca tive en aldea, porque, non sei, creo que como a pintan. Bueno, hai certas cousas que me parecen unha pasada, non desde hai moito tempo. Aquí reivindicamos unha serie de historias de aldea galega, conservar, tal, non sei que, pero despois todo Dios que reivindica esas cousas vive na cidade. Entón, na aldea, o rural, menos Emilio José, que ten un discurso ao respecto que valoro moito, porque el di que hai igualdade de oportunidades na aldea e na cidade, e o resto da peña pareceme que fai demagoxia con ese rollo e tal do rural. A min, sinceramente, me parece que hai unha materia prima espectacular para desenrolar calquer tipo de actividade en Galicia e que nos valemos por nós mesmos, pero realmente tampouco me mola ser un comepollas de nada. Eso é algo que creo que pecamos os galegos, que pensamos que todo o que temos é o mellor. E igual que repudio esas opinións dos chupolapos madrileños ou do supercatalán, tamén o repudio do galego. E pareceme que sí, que é acojonante a aldea galega, o rural galego e todo eso, pero sin máis. Hai que aproveitalo con normalidade. Aldea galega, pois eu vivo nunha aldea galega moi bonita, e moitas en Galicia. Como se chama? Muros. Encanta porque hai moitas bateas. Bueno, traballan nas bateas algúns. Son mariñeiros tamén, outros. Outros apagan lumes cando é verán. Eu penso que a aldea é o método de convivencia entre a xente máis efectivo. É o menos cómodo, claro, porque todo o mundo lle gusta ter agua quente, unha bombona de butano, ou unha tele ou ADSL e toda a hostia, claro, pero a aldea é, non sei, é máis efectivo, porque son pouca xente, sempre te vas casar con alguén, sempre hai alguma prima ou de tal que a huevos te tens que casar con ela porque a aldea ten que ir pa diante. Na cidade é máis difícil porque tens que ligar, tens que ir ao ruta ou tens que ir a gastar moita pasta, nada é máis fácil todo, porque joder, sempre hai a filla de tal que está libre, pois é o que hai, filliño. Todo o mundo se axuda entre sí, é eso, é colegueo, faiche falta aceite ou ovos, vas a casa do lado, é ancho, de boa gana, aquí na cidade, xa como che piden unha monediña, xa non xa dan, non, nin a monediña, nin un pitillo, nin nada, na aldea sí. É máis humana, é máis humana. A aldea galega é unha gran entelequia, unha realidade insondable que non podemos comprender, non? É unha pena que esteamos perdendo ese espírito das aldeas, non?
inda que as aldeas sobreviven máis aló da delimitación xeográfica, non? Temos o exemplo de Santiago, temos o exemplo de Vigo, o exemplo de Coruña, son grandes aldeas. Estou en casa. Non teño casi relación. Os percebes creo que teñen unha pirola enorme, pero a relación que poida ter cos percebeiros é de velos nas cidades ou nos pobos de costa, sobre todo aquela serie que me marcou tanto, as da miña xeración, que é Mareas Vivas, que estaba a cara ayuda. Pois non hai moitos. Ademais, teño un amigo que o seu traballo consiste en estar un mes no verán para gastar os cartos todo o ano. Contoume que collía os percebes máis gordos e xusto o día antes de vendelos metíaos nun baque cheo de agua para que chupen toda a agua e que pesen máis. E así ganaron moitos máis cartos, non? É un tipo inteligente. Non sei nada dos percebeiros. Eu son do Grove, pero ali non hai percebes, porque non dá o mar con moita forza. Hai nos que son pequenos, son moi malos. E a figura dos percebeiros é o que teño da serie de Mareas Vivas, non? De Evaristo Currás, que está onte na Reixa, por certo. Pero non sei nada deles, así que van cunha rasqueta tal, e fa o seu traballo, e teñen un par de huevos tamén os tíos, a verdad. Os percebeiros, parecenme maravillosos, e ainda me parece máis maravilloso as mulleres percebeiras. Para min é un campo escuro, non podo definirlo. Cando as guitarras eléctricas chegaron á cidade, ou aldea, perdón, e todo ese rollo, pareceme que está máis pasada de moda que a hostia. Entón, a relación cidade-aldea ten que ser unha relación normal, que agora chega a DSL a calquer lado, polo tanto, non sei, teríamos que mirar desde o punto de vista de que en todos os sitios hai igualdade de oportunidades. Entón, esa relación, cada un escolle o que mellor lle veña ou o que poida, vamos, pero non hai ninguna diferencia. Na aldea vas a estar máis tranquilo, e en Santiago de Compostela vas a estar igual de tranquilo, porque sigue sendo unha aldea. Penso que a relación entre a cidade e a aldea non está moi... ten unha distancia moi corta ahora mismo, porque tanto podemos vivir nunha aldea e ter máis coñecementos que alguén das cidades, por exemplo, ou alguén das cidades que ao mellor ve a tele todo o día e non se entera. Por iso a importancia de internet e nas comunicacións así, para estar ao corrente das últimas novas. A relación cidade-aldea é moi fácil, moi básica. Os tipos de aldea non queren ser, intentan disimular que son de aldea, e os de cidade é todo o contrario. Se gaban de que son de la ciudad, e que lo saben todo, e no fondo tamén temos un punto de pailanismo, non? A verdade. Tanto para uns como renegado que son, como para os outros que se creen que saben todo e non saben nada. As cidades galegas son grandes aldeas, non? Sumas de pequenos barrios, de pequenas aldeas. Por exemplo, Sada, que é unha villa, é diferente, non? Nos somos sadenses, somos villanos, entón é unha categoría no fondo moi por riba de Coruña, non? Que ten diferentes barrios, diferentes aldeas. Nos somos villanos. A relación na que a aldea, pois, ten moito máis que dicir, porque a cidade non é realmente tan poderosa como debera ser. Unha vida rápida, mólame vivir rápido, mólame ter moitos proxectos na cabeza, interesarme polas cousas e tal, pero sin pasarme de pedante, vamos, que, quero dicir, repudio totalmente a intelectualidade, vamos. Creo que se poden facer as cousas por ti mesmo sin ter que ter unha teoría por detrás, entón abogo pola práctica e deixarse
de ser tanto intelectual de taberna, porque no fondo sodes todos uns putos pailáns. O plan ideal sería vivir nun piso, aunque ahora hai poucos, non? Pero bueno, se é posible non estar de alquiler toda a vida e facer música, que é o que máis me gusta. O plan ideal teño clarísimo desde aí, mano. Eu espero buscar unha muller casadeira de Muros, pasar o resto da miña vida ali, e se ten algún negocio, pois mellor, tío, vivir con ela e retirarme ali. Retirarme cando acabe co rock and roll, claro, porque non é compatible estar no rock and roll e ter unha vida así estable, non? Pero, bueno, eu espero algún día buscar unha muller así guapa de Muros e vivir con ela ali. O de Louro tamén me vale, de Louro, ou de, bueno, da igual, jogado. Ese é o meu plan ideal. O noso plan ideal de vida é facer unha sardiñada cos nosos amigos e beber viño barato. Meu plan ideal. Está difícil, plan ideal. Non perderme no camiño.